Hoxe estamos a facer unha actividade comunitaria aquí en Chandrexa de Queixa. Temos a sorte que no noso servicio temos plan local de saúde e entre das prioridades das necesidades que se priorizaron está a da soledad por unha parte, que se aborda a través destas andainas. Que é a idea? Pois conseguir unha iniciativa que xere adherencia entre a xente e intentar que cumpla as recomendacións da Organización Mundial de Saúde en canto a actividade física. Ademais desta andaina, pois podemos decir que se nos concedeu unha beca da Sociedade de Médicos Rurais e o Macizo Central, eso que son os concellos de Chandrexa de Queixa e Manzaneda. Entre as iniciativas que contemplan esta beca concedida está de realizar, entre outras cousas, andainas, como esta que estamos a realizar hoxe. Pois aquí outras necesidades detectadas foi a prevención de atragantamento das persoas maiores, sobre todo nas institucións sanitarias, e faise a través da Escola de Persoas Cuidadoras. Isto que son? Pois son talleres que abordan a cuidadores formais e informais, dos que se traballa primeiros auxilios, cuidados da piel, prevención de úlceras. Tamén tuvemos a sorte de contar un compañeiro de saúde mental que veu a abordar un pouco de cuidar o cuidador, entre outras cousas.